Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a una nueva entrevista en Diario de Arousa. Hoy está con nosotros Ventura Villar, que Hola, es director de IGAFA, Instituto Galego de Formación en Acuicultura. Buenos días, Ventura, gracias por venir hasta aquí. Hola, María, gracias por invitarnos. Cuéntanos un poquito en qué consiste la misión del IGAFA. Bueno, pues el IGAFA es el centro de formación profesional de acuicultura y buceo que tiene la Consellería de Mar en la illa de Arousa. Y allí lo que damos es formación, ciclos formativos de acuicultura, ciclo medio y superior de acuicultura y el ciclo medio de mergullo profesional. ¿Y cómo cambió? Porque el IGAFA nació en el 92, ¿verdad? Aproximadamente. ¿Cómo cambió durante estos años esa misión o cómo fue evolucionando? Bueno, pues fue evolucionando un poco también con las necesidades que tenían las empresas en tener nuevos técnicos formados y cada vez más capacitados. Entonces sufrió una evolución tanto en planes formativos como también en lo que son toda la adaptación de las instalaciones a los nuevos sistemas de producción. Y en el caso de buceo, pues implementar todas las técnicas que se desarrollan hoy en día en buceo profesional. Claro, cuéntanos un poquito de las instalaciones que tiene el IGAFA ahí en la illa. A ver, es unas instalaciones un poco peculiares, ¿no? Porque la formación que damos realmente es formación en producción en la parte de acuicultura, con lo cual estamos obligados a producir también los propios animales que utilizamos en los cultivos. En este momento, enseñamos a cultivar todas las especies comerciales de España, tanto de peces planos como rodaballo y lenguado. También enseñamos a cultivar todo tipo de moluscos y crustáceos también, y también hacemos los cultivos auxiliares, fitoplancton y zooplancton. Eso nos obliga a tener una instalación multipropósito. Realmente es una granja multipropósito en la cual nosotros introducimos a los alumnos para que sean capaces de desarrollar todas las tareas que tienen que realizar. Entonces nos vemos obligados a tener tanto un criadero de moluscos, de peces y de crustáceos, como también las instalaciones de engorde, una batea, una jaula, una zona en el Parque Natural del Carreirón, donde hacemos el cultivo de bivalvos sobre sustrato. Entonces es muy, muy amplio. Y en buceo necesitamos tener zonas para poder impartir la formación en agua, ¿no? Entonces tenemos una piscina de 2 metros de profundidad de agua dulce, tenemos un pozo de inmersión de agua salada de 4 metros y medio y tenemos un parque enfrente de buceo enfrente de las instalaciones del centro. Pero también los alumnos hacen prácticas en otros sitios, como en puertos, en instalaciones de portuarias, en un pantano, en Orense y también en el puerto exterior de Coruña. Entonces las instalaciones son tanto en el centro como en otras, Como fuera. como fuera. ¿Y cuánta gente se está formando ahora mismo en el IGAFA? Ahora mismo en el IGAFA tenemos sobre unos 100, 110 alumnos, y lo que tenemos es una capacidad para 144. Los ciclos se ofertan anualmente los de acuicultura y bianualmente el de buceo. El de buceo es muy especial, lo explicará después mi compañero Marcelino, y son 12 alumnos cada 2 años. ¿Y qué perfil de persona se acerca a estudiar en el IGAFA? Bueno, en acuicultura tenemos un perfil, muy variado, ¿no? El relacionarse con lo que es la producción en acuicultura, puede ser directamente porque les gusta el mar, ¿no? O el agua, porque tienen interés en lo que es la parte de biología, otros por el negocio, porque tienen relación con el negocio de la acuicultura y deciden que puede ser su futuro profesional, pero nos viene de todo, sí, alumnos de ciclos de, por ejemplo, de la ESO, de la formación secundaria, nos vienen desde bachillerato, nos vienen universitarios que quieren completar formación, o incluso, como también colaboramos con el máster interuniversitario de acuicultura, pues incluso nos viene alguna persona que ya ha terminado todo su proceso incluso y quiere coger una parte práctica. ¿Y qué salidas laborales pueden tener Bien, estudiando allí? en acuicultura las salidas laborales son las propias del desempeño de la actividad, cualquier planta de cultivo, tanto en tierra como en mar, en jaulas, en criaderos en tierra, en plantas de engorde, tanto de acuicultura como de marina como de agua salada. Y también tenemos otras salidas laborales, son centros de investigación, ¿qué más? Acuarios profesionales, ahí hay una gran bolsa de empleo, donde hay gafas realmente por todos los acuarios profesionales, en plantas de acuicultura por todo el mundo y en centros de investigación trabajando. Y tengo entendido que este año, sí, no sé si fue este año, el ciclo de mergullo fue homologado por una institución bastante importante, ¿no? ¿Qué supuso esto para vosotros? Bueno, pues para nosotros después Marcelino lo va a contar muchísimo mejor, porque es una labor que ellos han desarrollado a lo largo de todo este tiempo, pues supuso un reconocimiento, en parte inesperado, ¿no? Saber que lo haces bien sin saberlo es muy bueno. El sector valoró mucho la formación del IGAFA. Se puso en contacto con nosotros para poder decir: oye, vosotros, la formación que impartís ahí es muy valorada y realmente cumplís estándares internacionales. Entonces, una certificadora internacional, INCA, vino a auditarnos y lo valoró muy positivamente. En este momento, también hay que decir que el IGAFA es el centro de referencia nacional para formación de acuicultura y buceo, con lo cual eso también nos ayuda a que toda esta formación que se imparte en el centro también pueda ser compartida con otros centros de formación, tanto de acuicultura y buceo, pues de todo el territorio español. Las personas que estudian con vosotros, no sé si tenéis algunos índices de qué inserción laboral tienen después. Sí, ¿sí? Vamos a ver, en buceo prácticamente la inserción laboral es del 100%, y en acuicultura va a depender un poco de las necesidades que tengan las empresas y de la movilidad que tengan los alumnos a la hora de buscar trabajo. Es decir, las empresas de acuicultura o lo relacionado con la acuicultura suelen estar dispersas por el territorio español o por Europa. Entonces, si hay disponibilidad para viajar, o sea, de moverte y vivir en otros sitios pues un poco más lejos, sí que hay una inserción alta. En buceo, ya digo, es aproximadamente, pues, tranquilamente el 100% de cada promoción, y en la acuicultura anda rondando sobre el 75%, el 80%, dependiendo del año. También colaboráis con proyectos de investigación científica, ¿no? Me parece. Sí, vamos, la actividad del centro no solo es la formativa en ciclos de formación reglada, de formación profesional, también impartimos formación sectorial propia de la Consellería del Mar, cursos de marisqueo, de buceo profesional, de especialidades e incluso cursos de seguridad para buceo. Son obligatorios para impartir la formación, para impartir el trabajo, para realizar el trabajo, sino que también colaboramos con los centros de investigación, con la universidad, con los centros de investigaciones marinas, con el CSIC, etcétera, por la facilidad que tenemos de la instalación, ¿no? Y la formación y la implicación del profesorado. Para nosotros también es una manera de implementar mejoras en la instalación y la formación de nuestros alumnos. Y en este momento, como comentaba, colaboramos también con el Máster Interuniversitario de Acuicultura de las tres universidades. ¿Y qué desafíos ves que tendrá que afrontar el IGAFA en los próximos años? Bueno, pues la labor del IGAFA es muy parecida a la de cualquier otro docente en ese aspecto, ¿no? Es decir, tenemos que formar a estudiantes, personas, para un mundo laboral de a 5 o 6 años vista, como mínimo, ¿no? Entonces, tenemos que hacer una apuesta a futuro, hay que implementar, pues, mejoras formativas, mejorar el contacto con las empresas para saber por dónde van las diferentes líneas, ¿no? de producción, etcétera, y en el caso del buceo, pues, ver cómo va evolucionando el mercado laboral del buceo y las necesidades que tienen. Es una apuesta siempre a futuro. Y ya para finalizar con tu parte, pues, ¿qué mensaje le trasladarías a alguien que esté valorando estudiar en el IGAFA en alguno de vuestros ciclos? Pues le daría el mensaje a cualquier persona que se quiere dedicar a la formación profesional, que conozca la actividad profesional, que vea si él realmente se ve en esa situación de laboral, ¿no? Y que pruebe. Que pruebe. Bueno, pues lo dejamos ahí, Ventura. Ah, acabamos con Mi madre, qué rápido. Claro, porque son dos. Ahora vamos a recibir a Marcelino, que es profesor de buceo. Muchas gracias por acercarte hasta aquí y vamos a hablar un ratito con Marcelino. Xa estamos con Marcelino González, que é profesor de mergullo no IGAFA. Bos días, Marcelino, gracias por vir vir días, ata aquí. María. Cóntame un pouquiño cales son os requisitos, as cualidades que ten que ter unha persoa para dedicarse ao mergullo profesional. Bien, vamos a ver, o mergullo profesional, evidentemente, é unha actividade especial, é unha actividade distinta. Vamos a traballar en un medio que non é o noso, entonces requiere de uns mínimos de requisitos. Fíjate que é o único ciclo de formación profesional que ten a Consellería de Educación donde se piden probas físicas de acceso. Carai. E ten o seu sentido, o sea, unhas probas físicas que non é nada do outro mundo, pero hai que entrenalas, hai que saber nadar, hai que bucear un pouquiño, hai que correr, saltar, ter un mínimo de forza física e un mínimo de acuaticidade, de moverte na agua. O sea, que piden probas para entrar, simplemente Sí, para entrar. Sí. Que serían, por exemplo, eso, saber nadar, obviamente. Sí, hai que nadar uns largos na piscina, hai que bucear ao largo da piscina que son 25 metros, hai que facer unha dominada nunha barra, hai que facer unhas flexións, hai que, bueno, nada do outro mundo. Evidentemente hai que entrenalas. Ahora unha persona calquera vaste a presentar por unhas probas do que sea e tes que entrenar un mínimo, o sea que en principio non é un problemón, pero sí hai que entrenalas. E eso a nós, eu síntome afortunado de dar clase en mergullo. Porque temos un perfil de alumnado que está entregado, ou se foi un alumno ou unha alumna que estuvo entrenando durante unha temporada para pasar unhas probas físicas, non é o mismo o perfil dun alumno pois que está todo o día por aí a ver que fago, non fago, non sei que, non sei canto, Claro. O sea, tes unha persona. E despois de todos os que pasan as probas físicas, pois selecciónanse ca nota que pasaron, cólleselle cunha nota que pasaron na ESO ou en algún outro ciclo. Entonces temos un perfil de alumnado entregado. Porque comentaba antes Ventura que son 12 alumnos cada 2 Sí, anos, son moi son poquiños alumnos. Por que así? Son moi poucos porque o traballo en sí, nós funcionamos como si fóramos unha empresa de buceo profesional. Entonces unha empresa de buceo profesional para tres, catro buzos no fondo traballando cos seus cascos, cos seus umbilicales, cas súas comunicacións, necesitas personal en superficie. Tes catro buzos, necesitas catro tenders e necesitas catro personas en cuadros para estaren atendendo, controlando, falando cos buzos, controlando gases, presións, etcétera, etcétera. Entonces, o equipo de 12 é un equipo perfecto. Temos un problemón cando un alumno ten falta, quédanos o equipo descompensado, descompensado, sí. E bueno, e aí estamos. E que é o máis complicado de dedicarse ao mergullo? O máis complicado, o máis perigoso, porque parece unha profesión perigosa. É unha actividade peligrosa. É unha actividade peligrosa. Eu cando falo cos alumnos dígolle que, bueno, todas estas cousas son peligrosísimas, pero ojo, tamén un coche é moi peligroso. De feito, hai xente que se mata nun coche, pero eso non é motivo para que nós non subamos no coche todos os días. O mismo a nosa actividade, pero hai que ter unha serie de, evidentemente, de coidados, hai uns protocolos todos que os temos todos milimetrados, todo eso, e bueno, e aí estamos con... E o que falábamos antes con Ventura de que foi homologado por este instituto, a formación que dades vos en mergullo, por que crees que facedes o que decía Ventura? Facémolo ben sin saber que facemos ben. Que é o que facedes bueno, tan ben? Mira unha cousa, eu vou no decir, que carajo, vou no decir ca boca que resulta que os nosos alumnos, os nosos exalumnos, para iren a traballar polo mundo adiante, no mundo offshore, no petróleo, no tal, sí. Pois esas empresas teñen que pasar uns requisitos, unhas homologacións por certas entidades inspectoras. No caso este, IMCA, é unha organización International Marine Contractors Association que controla todo o mundo offshore, por exemplo, pero a navegación, o traballo. Entonces, as empresas de buceo que queren ir traballar ao mundo do petróleo, os seus buzos teñen que ter esas homologacións reconocidas e hasta ahora en España as nosas titulacións non estaban reconocidas por esas organizacións. Unha empresa, pois bueno, é dicir, Tecnosub, que está metida no mundo do petróleo española, víase co problema que tiña que mandar os seus traballadores buzos a outros sitios a facer por Europa ou polo mundo adiante a facer unhas titulacións reconocidas por IMCA, por International Marine Contractors. Entonces, veñen unha auditoría de IMCA ao IGAFA, oye, e así o dixeron, a mellor escola do mundo de buceo profesional con aire nitros. E resulta que estamos aquí, e bueno, nós, claro, os galegos sempre anduvemos ca boina calada polo mundo adiante. Cojones, facémolo ben, facémolo ben. Entonces, que pasa? Os nosos alumnos abreulle as portas do mundo inteiro. E eso é algo, vamos, e un buceador profesional, o seu mundo, o seu ámbito de aplicación é o mundo. Si eu me fago buceador profesional con idea, ah, voume quedar a traballar en Vilagarcía, no, home, no, fai outra cousa, porque o traballo está polo mundo adiante. E claro, bueno. E decía Ventura tamén que hai unha inserción laboral do 100%, ou sexa que é un traballo moi demandado, non? A ver, é como todo, pero casualmente, a ver, nós temos contactos cas empresas, porque sabes como é o tema de FP, que hai que facer prácticas nas empresas, tal. Entonces, fai uns meses chamoume unha empresa que quería un recién titulado para formalo na empresa a partir de cero. Chamei a todos os exalumnos do ano pasado, a todos, e estaban todos ocupados. E hasta me quedei contento, dixen, home, joder, que ben. E <laughs> así. O sea que en principio hai traballo. Hai traballo. Hai traballo. E as saídas laborais que falábamos, porque, bueno, é un mundo un pouco descoñecido. Cando pensas en mergullo, pois non se sabe todas as saídas laborais que ten, non? Contanos un poquiño. É un mundo, pero un mundo como tal, o sea, a cantidad de traballos variados que hai son tremendos, non das acabo de contar. De feito, o ciclo de mergullo, os alumnos están. Contentos porque todos os días facemos unha actividade distinta. Hai tantísimas cousas que facer, tantísimas, que non é como en outros ciclos ou en outros, pois xa levamos unha semana co mismo chollo, non temos moita actividade. E actividade de buceo profesional, pois aquí en Vilagarcía, aquí hai traballo de buceo, claro que hai, porque hai un montón de barcos que veñen e tal, esos barcos hai que facer unhas inspeccións, hai que facer unhas reparacións, hai que facer uns mantenimientos nos cascos, e hai traballo de buceo. Cando ti vas camiñando polo porto de Vilagarcía, antes de que ti estuveras alí na punta do muelle, alguén tuvo que estar no fondo para que toda esa estrutura viñera para arriba. Entonces hubo un traballo de obra hidráulico, hubo xente que estuvo dragando, que estuvo enrasando, que estuvo colocando bloques, que estuvo colocando caixóns, que estuvo hormigonando hai traballo de buceo. Hai un mundo de buceo, todo un mundo offshore do petróleo, todo un mundo de reparacións, reflotamentos, tema de soldaduras submarinas, é un mundo, o sea, é un mundo, un mundo, un mundo. E decías que hai que estar disposto a irse por aí, polo mundo, ¿no? Sí, eso é. Nós agora temos alumnos nosos exalumnos traballando por todo o mundo, o sea, as empresas de buceo profesional hai traballo en todo o mundo e agora ca apertura de Inca, pois a xente anda polo mundo adiante. Normalmente é unha pena dicilo, pero falando de cando salimos da casa vamos a buscar billetes, claro. Vamos a Entonces normalmente os traballos fora están mellor pagados que por aquí. Entonces temos alumnos por todos os sitios. E ti en específico como comezaches nisto do mergullo? Bueno, non sei se é o momento para che contar a miña historia profesional. Resumidamente. Pero sí, eu nunca tuve outro traballo que o de buzo profesional. Anduven traballando polo mundo adiante, anduven durante 20 anos, que se din de contado, 20 anos. Hasta que decidín, caseime, empezaron a vir os fillos, que fago eu polo mundo adiante, que fago aquí, bum, non, eu quero ir por Porto do Son, que eu son do Porto do Son. Joder, deime conta que eu non sabía facer nada, non sabía de carpinteiro, de albañil e tal, solamente sabía bucear. Dixen, ah, pois vou montar unha escola de buceo profesional no Porto do Son. Fun á Consellería de Pesca, non me deixaron, montei unha escola de buceo recreativo e cando estaba, dixen, oye, vamos a abrir unha escola de buceo profesional na Illa de Arousa, queres vir a dar clase alí? Dixen, no, porque teño oye, que che damos compatibilidade laboral e tal, bon, e aquí levo outros 20 e pico de anos. O sea que... E gústame, o sea, o pouquiño que sabes da túa profesión, porque canto máis profundizas nun tema, daste conta do pouco que sabes, ti sábelo no teu traballo, como todos, ese pouco que sabes transmitirlle aos alumnos, eso é gratificante, hombre. Claro, íbache preguntar que é o máis bonito de dar estas clases, de ser profesor de mergullo. Síntome afortunado, unha, polos alumnos, porque tes un alumnado entregado, o seu alumnado é receptivo. A magia de FP, da formación profesional, é que traballes con cousas tangibles. O sea, ti, por exemplo, traballamos física aplicada ao buceo. Eu acórdome que un rapaz estaba estudiando, e estaba así, pois, os verbos, pretérito pluscuamperfecto, yo había habido tú, a min aquel non me decía nada. Pero nós agora vamos a facer unhas mezclas de gases vamos ir ao fondo, ti vas a bucear, ti vas a facer a túa mezcla. Ti tes que saber controlar as presións parciales dos gases que vas a meter aí, sabes, tes que saber canto oxígeno, o sea, estamos traballando con física aplicada ao buceo, pero é algo tangible, non é algo... E os muchachos están entregadísimos, pero entregadísimos, eh? Desde o primeiro día, Desde porque o primeiro día, eu sí. póñome nunha situación que ten que ser un pouco agobiante baixar aí o primeiro día, non? Empezamos de cero. Empezad, claro, como Empezamos de cero, pouquiño a pouco? De cero, de cero. Pasaste as probas físicas de acceso, co cal estás cómoda na agua, móveste na agua, xa tes acuaticidade, porque tal, empezamos de cero, empezamos facendo apneas na piscina, despois foso, despois mar, despois empezamos con todos os equipos de buceo, que hai un montón de equipos de buceo, un montón de sistemas de buceo, e vámolos probando todos. O primeiro ano aprendemos a bucear cos distintos equipos, e o segundo ano pois empezamos xa co tema das prácticas do traballo en sí. Traballo físico puro e duro. Bueno, pois moi interesantísimo, Marcelino, moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí. Pois nada, gracias a ti por que sigades atendernos. facendo tan ben, presumir, sobre todo, a presumir Oye, a veces é un pouco, dice, buah, este tío que te... Pero que é verdad, carajo, Pois que é verdad, é que nos teñan que vir de fora a xente dicir, oye, que o facedes ben, pois é dicir, oye, pois moira, para nós é algo gratificante e vamos seguir así, e incluso darlle unha voltiña de tuerca. Moi ben, pois xa queda dito, xa queda presumido. María, moitas Moitísimas gracias a ti, claro gracias que sí. a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.